A decisión de pechar a planta de Calvo en Esteiro é irreversible, así llo comunicou un directivo da empresa á alcaldesa de Muros nun encontro celebrado esta mañá. Que tal? Moi boa noite, benvidos ás novas do día en Canarias Baixas e venres 6 de outubro e con este e outros asuntos destacados que recollemos en titulares comezamos. O Executivo boirense traballa na terceira fase do proxecto de recuperación ambiental do estuario do río Coroño. Nace Sanxenxo Independentes, unha plataforma liderada por Vanessa Rodríguez que xorde da crise interna de Sal tras abandonar Gonzalo Pita o goberno da vila. A Mancomunidade do Salnés fixo o balance da xestión dos últimos 4 anos da forte aposta que están a realizar para atraer visitantes á comarca. Hoxe celebrouse a segunda xornada da Festa do Marisco do Grove con 2 destacadas presentacións. A decisión de pechar a planta de Calvo en Esteiro é irreversible, así llo comunicou un directivo da empresa á alcaldesa de Muros nun encontro celebrado esta mañá no que tamén lle dou conta das negociacións co comité de empresa para habilitar axudas que faciliten o transporte aos traballadores afectados. Dende que a pasada semana o Concello de Muros tivo coñecemento da intención do Grupo Calvo de pechar a planta de Esteiro, a alcaldesa iniciou os contactos tanto con traballadores como coa dirección da empresa. A pesar dos intentos da administración por evitar o traslado, o peche semella definitivo, tal e como lle confirmaba esta mañá un directivo á rexedora. O directivo da empresa Calvo que estivo aquí no Concello, ao cual quero decir que agradezo que tivera a ben vir a Muros, pero, por desgracia, confirmou que a decisión que ten tomada o Grupo Calvo é irreversible e non se plantexan outra cousa que non sea pechar a conserveira de Calvo en Esteiro. E o que si din é que están falando co comité de empresa e que eles teñen a esperanza e pensan que así vai a ser de chegar a un acordo co comité de empresa, non? A alternativa para os 100 traballadores fixos e fixos discontinuos da planta de Esteiro é trasladarse diariamente a Carballo, factoría na que Calvo pretende centralizar a produción. O comité de empresa negocia coa dirección as posibles axudas ao transporte e as condicións destes traballadores que terán que desplazarse 1 hora. Sen embargo, dende o Concello entenden que este traslado resolve só unha pequena parte do problema, posto que o peche da planta suporá a perda de numerosos traballos eventuais, así como toda a actividade indirecta xerada pola factoría en toda a comarca. Pero logo están todas as persoas temporais que xa non están traballando agora mesmo, que xa foron despedidas e que non van a poder ir traballar a Carballo, e logo está o problema de toda a actividade que xenera non só en Esteiro, senón en toda a comarca, a conserveira de Esteiro, que eso se perde, non? Por este motivo, a alcaldesa ten solicitado unha entrevista co conselleiro de Industria e co presidente da Xunta na busca de medidas que permitan paliar os danos ocasionados polo peche da planta. A xuntanza da Comisión de Seguimento da EDAR de Ribeira non supón para os afectados ningún avance. No encontro presidido pola tenente de alcalde Herminia Pouso e o director de Augas de Galicia Roberto Sánchez, os responsables de Aquaes expuxeron as medidas adoptadas para minimizar as molestias derivadas do mal funcionamento da instalación. A directora territorial Isabel Pérez Espinosa e o director de Infraestructuras Juan José Gil Barco informaron de que xa se procedeu á desconexión de algúns vertidos industriais á rede de saneamento. Iniciáronse, ademais, os traballos para instalar sistemas de captación de sodorización en varias arquetas e estás actuando na zona dos Areiros para poñer fin aos problemas de ruidos derivados da estación de bombeo. Medidas todas elas insuficientes a ollos dos afectados que denuncian que a situación segue exactamente igual con malos cheiros e emisión de gases a diario. O Executivo boirense traballa xa na terceira fase do proxecto de recuperación e rexeneración ambiental do estuario do río Coroño. A actuación conta cun investimento de máis de 182.000 euros. Despois de numerosos atrancos que ao longo destes últimos anos impediron levalo a cabo, o Executivo boirense impulsará a terceira fase do proxecto de recuperación e rexeneración ambiental no río Coroño.
A actuación é unha bella demanda dos veciños da zona, ao tratarse dun espazo degradado, onde existen varios puntos de vertido que agora se verán erradicados definitivamente. Conectarase o que é a zona do Coído, dende os moiños de Ponte Goiáns, que a zona do Pozo Negro, con a ponte de 20 metros. Tamén na actuación demoleremos a antigua depuradora que prácticamente non chegou a funcionar e todos aqueles conductos e colectores antigos que estaban convertidos irregulares vertendo ao río, porque era unha zona degradada onde había moitísimos vertidos, e iso acabará cun paseo que conectará o que é o Coroño, o Ponte Goiáns, con a Avenida de Compostela. Chegaremos por detrás do Santa Valla, do Colexio Santa Valla, chegaremos hasta o Instituto do IESPRAE de Barraña para conectar ca Avenida de Compostela, e ali, cima dun macizo de pedra que ten unhas vistas preciosas a totalidade do estuario, pois faremos un pequeno mirador máis amplio que os que estamos facendo actualmente, cunha pérgola. O proxecto, que conta cun orzamento duns 182.000 euros, podería estar xa rematado antes de finais da presente legislatura. Pasar na próxima legislatura, o que pretenderíamos é xa actuar na zona da Torre de Goiáns, por outra vertiente do estuario, e facer todo o paseo, evidentemente, desde a desembocadura, todo o que é na zona norte do estuario hasta Ponte Goiáns. Con este proxecto, o Executivo boirense trata de revalorizar aínda máis esta zona privilexiada, de gran beleza turística e medioambiental, na que se inclúen un parque infantil, un parque biosaudable e tamén un parque multiaventura para nenos. Queremos facer unha zona privilexiada, donde todo o mundo poda disfrutar da paisaxe, pero ao mesmo tempo que sirva de entretenimento, de punto de reunión para as familias, e tamén moitísimo deporte, porque aí se combinan xogos, parques infantiles, elementos biosaludables, de gimnasia para maiores, para xóvenes, para rapaces, para todo tipo de edades. Entón, queremos tamén iso que vai ser unha zona de salud e de bons hábitos, non? Alternativa por Cambados concorrerá ás eleccións municipais do 2019, así o vende asegurar Sergio Abal, irmán do actual edil de no turismo de Cambados e voceiro de Cambados Pode, José Ramón Abal. A formación naceu hai varios meses tras separarse de Cambados Pode e agora Abal critica duramente o papel que está a xogar o seu irmán como membro do cuatripartito que goberna o municipio cambadés. De feito, asegura que a día de hoxe non se cumpriu ningunha das promesas electorais do programa co que Cambados Pode concorreu aos comicios de 2015. Nace Sanxenxo Independentes, unha plataforma que xorde da crise interna do Sal tras abandonar Gonzalo Pita o goberno da vila. A edil Vanessa Rodríguez é a súa cara visible, aínda que asegura que con ela hai moita xente que se sumou a este proxecto. Aínda que nace como un grupo de veciños, non desbotan conformar un partido para concorrer ás vindeiras eleccións do 2019. Sanxenxo Independentes é o nome baixo que a edil Vanessa Rodríguez quere dirixir o seu futuro na política da vila. Non está soa, xa que este proxecto aglutina a moitos dos que foran membros de Sal, descontentos coa decisión de Gonzalo Pita de deixar a alcaldía e entregar o goberno ao popular Telmo Martín. Sanxenxo Independentes nace de la unión de aquellos que en las pasadas elecciones apoyamos unas siglas cuyos valores han sido pisoteados por los principales encargados de defenderlas. Aún así, seguimos creyendo que otra forma de hacer política es posible. E por eso non nos rendimos. Tras a rotura de Sal, Rodríguez mantivo a súa acta como concelleira non adscrita. Polo de momento, Sanxenxo Independentes non é un partido político, aínda que non desbotan tomar este camiño. Porque va a depender mucho de cómo vayamos evolucionando y sobre todo de que en todo momento tengamos la sensación de que estamos haciendo algo útil para Sanxenxo y bueno para Sanxenxo. Si en algún momento dejamos de tener pues esa creencia, pues entonces la aventura se detendrá ahí. Quiero decir que sí, son los pasos que estamos dando hacia eso, pero no es una meta imprescindible. Sobre a situación actual da política en Sanxenxo, Rodríguez foi crítica coa xestión do alcalde Telmo Martín. Para edil, Martín é un rexedor escaparate. Para mí, Telmo es un alcalde escaparate. Mucho voy a poner líneas azules, todas las líneas azules que dijo que iba a poner en Portonovo de pronto no se pusieron, porque evidentemente hubo protesta por parte de la gente. El tema de la noche, lo único que consiguió, y de la forma que lo consiguió, que ya lo dije en varias ocasiones, que fue engañando al personal del ayuntamiento, a los funcionarios del ayuntamiento. Sigo esperando por esos 3 meses que supuestamente él iba a poner en su día
el parque industrial de Nantes, que lo iba a poner en marcha en 3 meses, bueno, pues ya van 4, casi 5, ya dentro de poco, y eso sigue igual, con lo cual, como ya sabíamos, Telmo no é Superman. Polo de momento, a súa intención é traballar cos veciños. Dende hoxe está activo o seu perfil no Facebook, que agardan sirva como canle de comunicación e para expoñer as súas ideas e novas interesantes para o Concello de Sanxenxo. A Mancomunidade do Salnés saca peito ante o éxito das súas iniciativas de promoción turística. O ente fixo balance da xestión dos últimos 4 anos da forte aposta que están a realizar para atraer visitantes á comarca e da que xa se están a ver os froitos. Dos 49 turoperadores que trouxeron para coñecer o Salnés, case o 79% están a vender os destinos nos seus países. Non é un segredo a importante aposta que a Mancomunidade do Salnés ven realizando por atraer o turismo internacional. Nos últimos 4 anos o ente multiplicou os seus esforzos. La estrategia no es otra de creer en nosotros mismos, los 9 ayuntamientos que forman nuestra comarca, cada uno de ellos tiene numerosos recursos. Aproveitando esta riqueza, a Mancomunidade creou 2 produtos como a Ruta do Padre Sarmiento e a variante espiritual. Este ano, esta última xa traeu a máis de 5.000 peregrinos. Creamos un producto que consigue ya hoy en día 7 meses de presencia, que es la variante espiritual. Desde Semana Santa hasta el Pilar, por lo menos, tenemos visitantes en la comarca. Tamén incrementou a presenza do destino nas feiras internacionais e realizando viaxes a outros países, pero tamén presumen de ofertas sobre o terreo. Dende a Mancomunidade xa traballaron con 49 turoperadores que visitan a zona en pequenos grupos. Es decir, de esos 49 turoperadores, el 78,8% a día de hoy están mandando los turistas. Están comercializando los paquetes que nosotros le elaboramos desde aquí, que el cuadro técnico nuestro elaboró desde aquí. Outros 130 visitaron a comarca grazas ao convenio co Concello de Pontevedra. De feito, a colaboración institucional é outra das bases da política da Mancomunidade en materia de turismo. Destaca o éxito que nesta promoción internacional se conseguiu no mercado ruso. Un nivel de gasto elevadísimo, porque una pareja que venga, pues en el caso de los rusos, con un guía y con un traductor, eso tiene un coste diario tremendo para ese paquete turístico. Y el número de días, por ejemplo, esta turoperadora, la media son 10 días aquí. De cara ao futuro, atraer o turista francés é unha das prioridades da Mancomunidade. Tamén manter o nivel de calidade do produto, conscientes da forte competencia que existe nos mercados internacionais. O Concello de Cambados renova a súa flota de vehículos con 4 novas incorporacións. As adquisicións veñen substituir outros vehículos vellos que xeraban gastos moi elevados debido ao seu deterioro. A operación, que supera un investimento de 70.000 euros con cargo ao Plan Concellos 2015 da Deputación, busca optimizar e reducir o custo do mantemento da flota municipal. 4 novos vehículos incorporaránse á flota do Concello de Cambados. Virán para substituir a outros de máis anos, cuxo mantemento xeraba gastos elevados ao goberno local. Tiñamos 2 vehículos que vamos a dar de baixa, un é unha Citroën C15 e outro é unha furgoneta que está actualmente está no taller e que, bueno, o coste de reparación era moi alto e decidimos xa, pues, bueno, que quedase ali no taller e dala de baixa. E o que queremos é, bueno, renovar a flota tamén no Departamento de Obras e Servicio para poder dar un mellor servicio aos veciños en materia de limpeza e de acondicionamento de viais e evitar pois o que nos estaba pasando frecuentemente, que tiñamos a flota de vehículos pois moi constantemente no taller, non? O vehículo da Policía Local e o camión volquete sumaránse nas próximas semanas unha furgoneta e un camión grúa. O investimento é de 70.000 euros, que se realiza con cargo ao Plan Concellos 2015 da Deputación, na partida que se consignará para a Praza de Abastos. Non se trata de aumentar a flota de vehículos, sino que se trata de renovar para optimizar os consumos, para optimizar consumos, gasto de mantenimiento e consumos de combustible. Son coches con moitos menos anos que os que tiñamos anteriormente e, polo tanto, reducimos consumo de combustible e gastos de mantenimiento. Os gastos que xeran están a ser controlados polo Departamento de Contabilidade do Concello grazas a unha aplicación informática. Nela rexistran cada factura relacionada cos vehículos. En meter todos os datos de mantención de cada vehículo nun programa e nel sacábamos pois o gasto individual de cada vehículo para saber se realmente a comparación de os anos anteriores
o que podíamos cambiar ou non para mellorar pois a economía. E non deixa de ser máis que algo que facemos todos nas nosas casas, o que pasa que nas nosas casas temos un vehículo, dous, e aquí hai un parque móvil pois extenso, aínda que non tan extenso como poderíamos precisar. Actualmente a flota municipal do Concello de Cambados supera os 15 vehículos. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Sanidade, vende a adquirir 30.000 doses máis da vacina antigripal para a campaña deste ano. Con esta compra, a Sanidade pretende minimizar o impacto desta enfermidade na poboación, especialmente nos grupos de maior risco. A campaña de vacinación antigripal deste ano iniciarase o vindeiro 23 de outubro e prolongarase ata o 29 de decembro. Neste tempo, a Consellería de Sanidade pretende distribuir unhas 560.000 vacinas entre a poboación, dirixíndose especialmente a aqueles grupos de idade de maior risco, como poden ser persoas maiores de 60 anos. Como medida extraordinaria este ano, Sanidade adquiriu unhas 30.000 vacinas máis, coa previsión de mellorar os resultados da campaña do ano anterior, mantendo a oferta de vacinación a todas as persoas incluídas nos grupos de risco, de xeito totalmente gratuito, co fin de aumentar as coberturas. As dosis vacinais, volvo a repetir, son 30.000 máis que o ano pasado. Estamos a falar de 560.000 dosis que se ofertarán de xeito gratuito. Que a mellor estrategia para a prevención da gripe e as súas complicacións é a vacinación anual. Polo tanto, quero dicir que invitar a xente que se estree ou que repita, que se vacine este ano. Recordade que é gratuita e que os vai a forrar máis dun problema e posiblemente máis de unha complicación. A Consellería de Sanidade conta con 900 puntos de vacinación repartidos por toda a comunidade. Centros de saúde, hospitais da rede do Sergas, centros sanitarios privados, residencias da terceira idade e outros centros con residentes susceptibles de beneficiarse desta vacinación, como poden ser centros penitenciarios, entre outros. Figa Ensino vende instar a Consellería de Educación a solucionar definitivamente a problemática dos libros de texto no CEIP Santa Baia de Boiro. Segundo os membros deste sindicato, tanto a dirección como a AMPA do centro denuncian que os libros de préstamo para os cursos de terceiro e quinto de primaria están en moi mal estado despois de 3 anos de uso. A situación afecta a uns 120 nenos. Ademais, alertan de que o material quedou afastado ou non está adaptado á legislación educativa vixente, a LOMCE, e segundo a normativa que rexe o préstamo de libros, ata dentro de 3 anos non lles tocaría cambialos. Tanto a AMPA como a dirección do centro amosaron o seu malestar por esta situación e reclamaronlle á Xunta unha solución. Segundo estiman, a compra do novo material roldaría os 3.000 euros. De momento, a Consellería recoñeceulles esa situación de deterioro, pero non artellou ningunha alternativa para solucionala, polo que non se descarta que dende a AMPA se activen novas medidas de presión. Grovestock, a feira de oportunidades que todos os anos ponen en marcha os comerciantes asociados de Engrove, coincidindo coa Festa do Marisco, xa está en marcha desde esta mañá e ata o domingo. Está sendo un éxito durante estes anos e este ano creo que vai polo camiño, non? Así que, nada, dalle a noraboa a Engroves por esta iniciativa e que desde logo satisfaga ademais as perspectivas que teñen, non? Roupa, marroquinería, isto é calzado, bueno, un pouquiño de todo, non? Pois hai algúns de que o 50%, 40%, hai outros incluso o 60%, non entende? Bueno, un pouquiño de cada comercio fai o seu descuento aí como pode, non? Este ano serán 22 os comercios que se ubican ao lado da carpa de degustación para ofrecer a veciños e visitantes os seus produtos con importantes descontos. O recinto atenderá ao público de forma ininterrompida desde as 11 da mañá ata as 10 da noite do domingo. Nas casetas pódense atopar produtos do máis variado a prezos máis que asequibles. A iniciativa busca completar a oferta de ocio que se organiza coincidindo coa Festa Meca por excelencia. O Grove nos Camiños de Santiago é o proxecto que se xestou hai un ano na Festa do Marisco do Grove e que xusto un ano despois se converte en realidade. Unha publicación que dá a coñecer dun xeito diferente as potencialidades do Grove como destino turístico.
Unha publicación que busca situar o Grove e o Salnés no mundo a través da súa vinculación co Camiño de Santiago, seguindo a liña da Ruta do Pai Sarmiento e en colaboración coa Deputación de Pontevedra, o Grove nos Camiños de Santiago presentouse esta mañá dentro do marco da Feira do Marisco do Grove. Isto é un paso máis, como sabedes, a réplica de a moeda de Adrovello, o cruceiro no mar que puxemos na ruta da Traslatio, a Diputación sempre con nós e hoxe con esta publicación. Creo que aí estamos cumplindo un dos nosos obxectivos, que era vincular o turismo á cultura, ao patrimonio. Hai xusto un ano xurdía a idea do proxecto a raíz dunha mostra exposta na Festa do Marisco do ano pasado. A estrutura da publicación, ademais, resulta verdadeiramente interesante desde o punto de vista de conocer o noso pobo, porque se utiliza como disculpa os pasos do Padre Sarmiento pola península para ir describindo distintas zonas do Grove, distintos barrios, distintas historias e lendas que conforman a nosa identidade e a nosa cultura. A publicación é extraordinaria e supón unha guía esencial para descubrir aquilo que aínda non coñecemos do Grove, tal e como destacou o deputado de Turismo Santos Héctor. Damos por coñecidos os lugares, pero seguro que aquí vamos a descubrir, ou en algúns casos redescubrir eses lugares, esas rutas, ese paisaxe que hoxe publicadas neste o Grove nos Camiños de Santiago. Os 3.000 exemplares primeiros de O Grove nos Camiños comezarán a repartirse desde hoxe na Oficina de Turismo do Concello. Estas dúas presentacións tiveron lugar na segunda xornada da Festa do Marisco despois dunha xornada inaugural con máis éxito aínda do agardado. Visitantes chegados de todas partes de España e do estranxeiro non quixeron perderse os manxares da Ría de Arousa mentres os vendedores teñen a vista posta nesta fin de semana, un dos momentos álxidos da festa. A primeira hora desta mañá nos postos da Festa do Marisco do Grove non había parada. Os vendedores preparaban todo para ter o marisco a punto para cando chegase a xente. Abrindo ostra, xa para empezar ahora ás 12 na caixa, en canto abran a caixa, pois para ter unhas racións abertas xa. Temos a empanada de atún, a de zamburiña, a de millo con zamburiñas. Aquí temos o que máis sale, que é o mexillón ao vapor, o mexillón de Amegrove. Tamén facemos mexillón en vinagreta, mexillóns tigre, que é con bechamel, algo picante, e croquetas de marisco máis de mexillón. Cocidos, van cocidos tanto a nécora como o camarón. E os visitantes, coa boca xa feita auga, botaban un ollo ao amplo e exquisito menú pensando o que pedir. Empanada de zamburriña, ración 4,50, fideos marineros con anesias, mejillón, berberecho y zamburriñas, 5,50. A mí lo que más me gusta son los berberechos, es lo que voy a pedir, luego ya veré el pulpo o lo que sea. Hombre, a mí lo que me gusta mucho son los mejillones al vapor. Hoxe foi a segunda xornada da Festa do Marisco do Grove que está a celebrar durante esta fin de semana e a próxima a súa edición número 54. A pesar de que se agarda que o forte chegue mañá e pasado, a primeira noite non estivo nada mal. Inaugurouse onte ás 7:30 da tarde. Está indo moi ben. Sí, onte saleu bastante empanada. Para ser o primeiro día saleu bastante. Os grovenses están todo ano desexando que cheguen estes días. Bo ambiente, ofrecer o noso produto, é unha mostra impresionante do produto que temos, abrir as portas ao resto do mundo. E despois de todo toca probar o produto saboroso e da ría. Pues me gustó las almejas y el pulpo. Buenísimo. Hemos probado los mejillones, hemos probado las almejas a la marinera, la zamburiña, y está todo buenísimo. Desde luego tenemos una Galicia y una España buenísima. Xa saben, esta fin de semana teñen unha cita co mellor do noso mar no Concello do Grove, porque aquí a festa só acaba de comezar. Queda o máis forte, queda o Puente do Pilar, que é moi fuerte, queda este fin de semana. O mellor acercarse ao Grove estes días. Abordamos agora de forma máis breve outras novas do día. A Asamblea da Agrupación de Mariscadoras de Carril acordou presentar un escrito ante o Cabildo da Confraría e ante a Consellería do Mar para que non se perda a subvención de 16.000 euros que no seu momento pedira a xestora presidida por María Jesús González. Na Xunta Xeral, o sector afín ao patrón maior rexeitara esta axuda ao alegar que a xestora non tiña competencias para este trámite.
Fin de semana completa no que respeta a programación cultural en Noia. Mañá sábado terá lugar o concerto do grupo búlgaro Mandolin Quartet Seasons na igrexa de Santa María Nova ás 7 da tarde. A continuación, o Coliseo Noela acollerá unha charla sobre a serie El final del camino. O domingo terá lugar o concerto de presentación do coro xuvenil na igrexa de Santa María. A Deputación de Pontevedra deu hoxe luz verde ao procedemento de contratación da renovación da piscina de Cambados. Segundo anunciaron, os traballos consistirán no cambio de envolvente e a actualización das instalacións da piscina climatizada por un importe de máis de 850.000 euros. Agora ábrese un prazo de 26 días naturais para a presentación de propostas. O Executivo ribeirense informou de que aínda quedan prazas libres na Escola de Música Municipal. A actividade dirixida a nenos de 4 a 7 anos ten como finalidade a introducción á música. Haberá 3 grupos e 2 horas semanais: música en movimento, iniciación e preparatorio. As persoas interesadas poden obter máis información no propio Conservatorio Municipal. E rematamos este espazo informativo de hoxe dándolles conta dun espectáculo infantil que vai ter lugar mañá en Rianxo ás 12 na Biblioteca Municipal. Trátase de Percubebés, unha iniciativa a cargo da compañía Urdime dirixida aos máis pequenos da casa, nenos de 0 a 4 anos. Consistirá nun taller obradoiro musical da man de Marcelo Bubode e Bea Martínez, un espectáculo que de seguro non defraudará. A entrada é debate. E ata aquí chegan as novas do día. O luns ás 9:30 volvemos coa actualidade do Salmes e Barbanza. Tempo agora, breve pausa publicitaria.